presentar. Árbore de Tamuña é o título e estamos na sesión de ver a presentación. Un grande aplauso para este grande elenco de actores e actrices. Había unha vez dous amigas que se chamaban Miña Xoia e Lista. Un día en que dous se dirixían á vila a mercar un porco e unha vaca, encontraron unha bolsa xunto ao camiño. Mira, Lista, unha bolsa, que contesta. Que vas a ver ti? Veña, toma, parece que pesa moito. Moedas de ouro! Que sorte tivemos, temos un futuro asegurado. Que che parece se repartimos? Se coida estaba ben, que penso compartir as moedas con ela e que máis Miña Xoia, do que eu pensaba. Creo que o mellor será deixar as agachadas listas. Si crees? Bestial, muller! Imos buscar os nosos animais. Non quererás que nos roben todo este diñeiro na vila, verdade? Tens razón, que parva son. Non imaginan nin ata que extremo voy. Mais adiante, cando chegue inverno e teñamos máis necesidades, virémoslo buscar. Paréceche? De acordo. As dous amigas agacharon o diñeiro e foron cantando de cabila, contentas que se va echando. ¡Qué sorte tivemos! ¡Qué sorte tivemos! Esa noite, Lista non deu dormido, maquinando un plan para despexar a Miña Xoia da súa parte do diñeiro. De madrugada volveu ela só á árbore. Aquí está, todo para min. Esta parva de Miña Xoia non verá nin a primeira destas moedas. E Lista levou todas as moedas para a súa casa. Cando chegou o inverno e escasearon os seus alimentos, Miña Xoia foi visitar ao seu amigo. Xa esgotei as reservas por inverno. Necesitaría ir a comprar algo para os animais. Queres ir buscar as moedas? Agora que o dis, eu tamén necesitaría gran para as aventuras. Vamos. E por suposto non encontraron nada, xa que Lista levara a bolsa. Que pasa, Lista? Non está a bolsa. Como me puides facer isto a min? Ti, amiga, foi máis importante a riqueza para ti que a mitade. Vamos a andar xuíz. Non pensas isto de min, eu non fui muller. Iso xa o dicirá o xuíz. Veña, arreando. Cando Lista fixo a súa reclamación ao xuíz, este pideulle que presentara probas. Como vostede comprenderá, necesitamos algún tipo de prueba Silencio. que demostre que son certos os feitos que denuncia. Lembra que segundo a lei 3573, as demandas irán sempre acompañadas por probas. Foi un acordo verbal entre Miña Xoia e o señor xuíz. Non obstante, tiñamos unha testemunha. Unha testemunha? Eu cría que estábamos sós. Que máis había? Pois a árbore, por suposto. A árbore. Foi testemunhar. Xa veremos o que puede buscar este estafador, porque a min isto non me cheira ben. Pero sigamos de corrente. Mañá ás 4 nos reunimos xunto á árbore para tomar a súa declaración. Que cosa? De que mañá ás 4 xunto á árbore. Ao salir do xulgado, Lista correu a casa da súa amiga Perica. Do seu amigo que Perico, con quen se puxera de acordo previamente para avisalo da cita. Hola, Perico. Xa sabes o que tens que facer. Lembra o que falamos. Métese na árbore e respondes cando o xuíz te interrompe. Pero lembra que non son de recoger. Sí, por suposto, amigo. Xa verei como fago para quedarme eu con todo. Ao día seguinte, ás 4, a corte e algúns veciños reunéronse xunto á árbore. Xa veremos con que se sae esta lista. Que eu saiba, esta é unha árbore normal e corrente. Non sei como vais facer para que declare. Árbore lista. Hola, Miña Xoia, a ver que das. Sendo as 4 en punto, declárase aberta a sesión.
Pensamos o que sucedeu. Quen roubou as noiras? Miña xoia foi que robou a bolsa. Traedoreña, esta árbore está megada, hai que queimala. Se perigo me trata, estou perdida. Poñete alrededor da árbore e prendede o lume. Non, señor Cid, que son eu. Listo, Perico, listo foi que robou a bolsa. Pois a miña sentenza é que o diñeiro pertence a miña xoia na súa totalidade. Como me puidetes facer isto a min? Ti, amigo, que mal amigo és? O que intenta robarlle diñeiro aos seus amigos queda sin diñeiro e sen amigos, pois merece ser pagado ca mesma moeda.